Hoxe é o día da Pascua, que é unha data moi asociada ás tradicións. Eu podo falar das que vivín, bueno, en certa medida das que vivo. Por unha parte, da rosca, que todos os anos religiosamente me traía miña madriña. Teño que decir que como é unha muller moi enrollada, aínda me atrae hoxe. E despois, unha tradición, non sei se local, non o teño tan claro, que consistía en facer non unha, senón varias tortillas de distintos tipos. E ese día había tortilla a fartar. Naquela non había iso da rosca. E facíase dúas tortillas así, que pegamos moita xente na casa. E facíase as tortillas a fartar, o que xera falta. E despois, unha de ovos e chourizos solos, e outra de patacas e chourizos e ovo. E unha de pan, ou dúas, pa postre. Tortilla de pan, pa postre. Pero da tortilla en concreto eu non o teño visto. Noutros, como outra xente que leva falado. Non, pois aquí, por aquí sí. Ten a súa lógica, porque é o momento que máis ovos había, non? Antes que no inverno non tiña dos ovos. Ovos e máis chourizos, porque neste tempo ainda duraban os chourizos. Claro, que estaban daquela conservados Se conservados na pota, vamos, sí. Non como a hoxe que se envasan. Ti non me poñes estes detalles todos despois, non sirve. Que é mellor que espere a xente pola tortilla que a tortilla pola xente. Claro. A tortilla, a comida cantiña é unha cousa. Que calorías ainda leva, Leva, moitas, pero bueno. Non se come todos os días. E faz unha con pataca. Unha así, con pataca e outra sin pataca. E outra sin pataca. Aquí, por exemplo, a teu abuelo, gustaballe a tortilla con rixóns, tamén. Claro, eu eso nunca o fixen, porque a mí non me gustaba. Os rixóns. Mas era contundente tamén. Pois era sempre. A tortilla, a verdadeira tortilla da Pascua, sí, leva os rixóns. O sea, o que leva esta É máis rixóns. é máis rixóns. Sí. No lunes de Pascua tamén se facía eso. Se facían tortillas. O sea, mañán. Mañán. Ese día, non sei, o lunes de Pascua non se poñía o gando a traballar, non se andaba, non sei por qué. E mallábase o millo. Como recordar, era o día de mallar o millo. E despois, bueno, a mediodía unha tortillinha boa, cada iba. Ademais, por Semana Santa non está o millo ben, a luna ben para mallar o millo. Porque sempre está a luna chea. Pero os lunes de Pascua son 2 días. Sí, bueno, pero xa, por eso xa a luna vai a menos. Jueves Santo é a luna chea, creo, sempre. Unha remexedura. Por aquí nada as patacas no ovo. Xa non hai que facer como en cacheiras, non vamos que metan as patacas nos ovos. Sí. Aquí botamos os ovos por riba e xa lle vai para todo. Vale, é o estilo cachóns. É o meu estilo, eu non sei se hai outros, cada un terá o seu. Eu fago así. Agora esta beirinha para dentro. Isto é ten un aire, Xa pon unha tortilla, non? Sí.
se remonta cando eu era pequeniño. Eu isto corre sempre, sigue isto toda a vida, claro. Non é así.